Hola, boas noites a todos, preparados para esta nova gran velada que vamos a vivir entre grandes deportistas. Aquí tenemos a Suiza, que acaba de chegar, Iria, que é unha gran controladora. Parece que temos algún problema de última hora. Vamos a comprobar si efectivamente unha das raquetas atópase avariada. Vamos a ver, parece que non hai ningún outro problema. Parece ser que pode continuar o xogo, vai deixala no campo de xogo. Todo está listo e disposto para a presentación dos deportistas que xogarán esta gran final. Aquí temos a Tito. Tito é un gran deportista que xa demostrou grandes habilidades en outros torneos. Outro retador, outro competidor é Alfonso, que ven lesionado despois do seu último encontro, pero está disposto para vencer. Aí o temos listo para a loita. Atención, pode ser mascullar, pode estar todo que arde. Parece que está todo listo e disposto para empezar a competición desta noite, a gran final do Ping Pong Tournament. A Suiza Iria comproba que todo está en orden e disponse para facer o saque inicial. Os competidores están completamente preparados para iniciar a gran final de hoxe. Empeza o partido. Hai unha gran emoción para saber quen obtirá o gran trofeo de hoxe, o trofeo máis importante. Podemos ver que a maestría utilizan tanto Tito como Alfonso na loita. Están dándolle duro a pelota. Parece ser que a pelota corre por percorrido a gran velocidade, vai para arriba, vai para baixo, sube para un lado, vai polo outro, é grande, é pequena. Eles saben desenvolverse, xogan, compiten, loitan. A partida está moi reñida e xa levamos casi 45 horas de xogos consecutivas e os competidores non queren ceder nin palmo de terreo, aínda que xa se lles empeza a notar o cansancio, sobre todo a Alfonso. Tito mantén o ritmo a unha velocidade pasmosa, o público está animando con gran entusiasmo. Calquera deles pode gañar, está todo moi reñido. Alfonso está un pouco esgotado, pero parece ser que sigue na loita. Sin embargo, Tito, dalle que te pego para arriba para baixo, non dá un respiro a Alfonso. Nunca se viu unha final igual, amigos, unha final exactamente igual, nunca se viu. Os golpes son maestros e o público así o agradece. Este espectáculo é único e lembramos que está ofrecido por Pitusa, gran gaseosa. Alfonso non pode máis, está completamente esgotado. Tito lle dá cada zurriagazo que non pode. Alfonso intenta todo tipo de tretas para poder gañar a partida. Que está pasando? Unha cadeira voando lanzada supostamente por Alfonso. Non sabemos o que pasa, vamos a comprobalo a ver que di a Suiza. Parece que vai falar a Suiza. Que pasa? Que acaba de pasar?
Señores, detense o partido por algunha razón que aínda non... Isto parece así de cerca e de lonxe unha agresión. Parece ser que ao xuiz Iria acaba de dar o partido por rematado sin resultado aparente. Y se va por la Barranquilla. Así queda entonces todo. Enfrentamiento continúa. Vémonos no próximo encontro deportivo Carreiras de Caracois. Próximo enfrentamento entre Tito e Alfonso dentro dos cantos anos cando aprendan a xogar. Boas noites.